Francisco Asorei sempre buscou plasmar Galicia a través da muller, máis que nada a través da indumentaria. Lóxicamente, pois fai unha diferencia entre traxe de faena e traxe de gala. O que pasa que nalgunhas pezas, para darlle máis categoría, para mostrar mellor a súa capacidade de traballo, de labra. Claro, mistura elementos, por exemplo, aquí, o traballo da saia, do mandil, pois non serían propios dunha moza que vai á feira e que volve cun xato no colo. A Asorei en madeira o coñecín a través desta peza. Utiliza o que sería máis ou menos o traxe de gala. Vemos que leva unha saia bastante rica, lóxicamente xa aparece os pendientes e os broches. Si temos en conta que é unha ofrenda a un santo, a San Ramón, o máis correcto sería que levase a mantela dobrada para cubrir a cabeza. O que pasa que isto pois non lle permitiría nin traballar a mantela na súa totalidade, nin traballar tampouco o pano na cabeza.